A crise da vivenda segue a agravarse. Advírtese que o déficit actual de vivendas supera as 600.000 unidades e que non hai solución a curto prazo. A burocracia e os longos tempos de construción dificultan a resposta ao problema. A crise no mercado inmobiliario parece estar lonxe de rematar e cada vez son máis os expertos que alertan sobre o déficit de vivendas na nosa rexión. A día de hoxe, o mercado xa sofre un déficit estimado de 600.000 vivendas e se non se toman medidas urxentes, a situación podería agravarse nos próximos anos. É algo que tampouco non entendemos, pero que pasa? Que aínda que te animes ahora a empezar a levantar un edificio, hasta dentro de como moi pronto e moi rápido que vayas, 2 anos e medio, 3 anos é o que vas a tardar. Entonces, entre que empezas con suelo, con proxecto, pasas toda a burocracia que temos aquí, vas ao ayuntamiento, que o arquitecto aprobe, dé a licencia municipal, empeza toda a obra, te vas a 2 anos, 3 anos. A pesar de que se aproben novos proxectos, as dificultades burocráticas e as licenzas necesarias retardarán a entrega de novas vivendas. Un proceso que, segundo o xerente, é prácticamente inmutable, independentemente de que se trate da promoción pública ou privada. Esta espera pode resultar especialmente dura para aqueles que precisan dunha vivenda de forma urxente. Fernando tamén alerta que o déficit de vivendas continuará a aumentar se non se toman medidas a curto prazo. A día de hoxe xa estamos tendo un déficit de 600.000 vivendas, isto está sumando, sigue. Si en un ano ao ritmo que vamos, pois no ano que ven, calculase que a mellor podamos estar cun déficit como mínimo pois en esas 600.000 vivendas, non? A pesar das promesas feitas polos políticos, asegura que a realidade non se axusta ás expectativas. A súa crítica vai cara a eles que prometen solucións rápidas, sen considerar as limitacións reais que existen no sector da construción. Pero que prometer o papel aguanta todo, non? E prometer todos podemos prometer, pero o que estamos falando, ainda que o prometas ora, non podes facer magia ni milagro, o sea, non podes dicir vamos a facer 10.000, o sea, a cantidad que poñas, e non podes tocar cunha varita mágica e de repente da noite para a mañán aparecen aí 600.000 vivendas. E a situación non mellora no caso da construción pública. A burocracia e os tempos de tramitación retrasan aínda máis os proxectos, o que agrava a escaseza de vivendas dispoñibles. Porque sabemos que cando a veces todo o que é público, pois a burocracia que hai, si un promotor privado leva 2 anos, cando hai os gobernos, pois a mellor van a 3 ou 4, con lo cual o problema a corto plazo se ve bastante complicado. Unha situación que, segundo Fernando, non parece ter solución a curto prazo. Mentres tanto, o mercado inmobiliario seguirá á alza, xa que, como destaca o xestor, a demanda de vivendas segue a ser moito maior que a oferta. O sea, unha persona que vaya a alquilar ou a compra realmente, aínda que teñas uns aforros e se non tes nada que comprar, o sea, porque se eu quero comprar porque me sale máis barato comprar que alquilar, pero se tampouco non tes nada que comprar, pois ao mellor terás que seguir alquilando, con lo cual sigue habendo moita máis demanda da que hai oferta. Entonces, o que pasa? Pois lei de oferta e demanda, cando hai máis oferta, o sea, hai menos oferta, os precios tiran para arriba. Parece que a solución a este problema leva tempo e o futuro do mercado inmobiliario queda na espera dun cambio que, de momento, non chega.